Pois ahora toca conectar coa Galicia institucional. Para elo temos o privilexio de contar con un grandísimo xornalista da principal cabeceira do país, que é a Voz de Galicia. Falo de Santiago Garrido, que ademais é un dos maiores xornalistas especializados na propia diáspora. Vai a conducir agora o episodio que titula Os Concellos Galegos e Cadeas Migratorias. Boa tarde, bo día, depende de onde estemos, boa noite incluso, Santiago Garrido. Moitísimas gracias por estar connosco hoxe, é un placer para min saudarte, é un placer para o IGADI poder contar contigo. Con presentacións así, a ver quen di que non, porque xa, como me podo negar? Bueno, no, son un obreiro, un currante, unha formiga de que traballa moito na emigración por moitas cuestións. Unha delas é a dependencia territorial da Causón, que é a Costa da Morte, con moitísimos emigrantes históricos de sempre, por América, por Suiza, por en toda Europa nos últimos anos. En nos últimos anos, pois, tamén facendo reportaxes de galegos por o mundo adiante. De feito, a semana pasada, pois, en Inglaterra, o que estabas agora comentando ti precisamente das novas cadeas, a mí tocou aí, nada, unha semana e pico facer a reportaxe de como están os galegos en Reino Unido a raíz do Brexit, que se cumplen agora dentro de pouco 5 anos. Eso sí que daría para un capítulo aparte, que non é o que nos ocupa agora, pero sí que daría para ver como está agora, porque é un país que acaba de prohibir, de que dito así sea un pouco forte, a inmigración. Non está prohibida, obviamente, pero hai uns requisitos tan estrictos que iso sí que é unha rotura de cadea brutal. Bueno, estuve publicando en varias series, en varios días, varias páxinas todo ese tema, e daría para o mellor o IGADI do ano que ven, cando se cumplan o maratón de galeguidades do ano que ven, cando se cumplan os 6 anos do Brexit. Pero ese sí que é un mundo do que está cambiando, da xente que está chegando agora mismo ali, que como non seas enseñeiro, creo que non te collen, e de aí para arriba. Pero é un tema que me acabas de suxerir ti cando estaba falando precisamente dos cambios que estuvo vendo de que é a nova emigración, que non ten nada que ver co que imos falar, porque además ten que ver se realmente con algo que aquí na comarca nos toca moitísimo, que é esa migración que dicigo ao principio, a migración a América, a migración a Europa, sobre todo a migración a Suiza especialmente. Dos 41.000 emigrantes que ten Galicia en Suiza, 20.000 están na provincia de Coruña e uns máis da mitad pois están na Costa da Morte e todo o seu entorno. E olvideime da pregunta principal que se quería facer. Escuítase ben, porque isto é fundamental. Sí, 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 Ah, sí, sí, perfectamente, porque a ver, estaba pensando perfectamente. para mí mismo agora. Estou falando só e non me din nada por No, no, respeto. no, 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 no. Pero Estaba seguro que sentiendo nadie coa está oindo cabeza, non sei nada se e eu todo oías, pero... convencido dicindo algo. Bueno, menos mal, menos mal. Sí, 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 estamos pendientes si hay cualquier fallo de son, estamos ao tanto para corregirlo, pero no, se te oye perfectamente. Vale, perfecto. Bueno, pois se parece vou presentando algunha da xente que xa está por aí, se che parece ben, ou se vos parece Sí, ben. sí, sí, adiante, adiante. De que de vez en cando nos van saltando aquí cousas que non sei se son normales ou non. De feito, agora acaba de saltarme na pantalla. Contanos, Santiago, que saliu por aí? Pois como se fora a pantalla de Microsoft, sabes? Que se aparecen mil cousas que non ten ningún sentido, que deixas, que non ves absolutamente nada. Non sei se aos demais lle pasa tamén. No, É pero como se fora... na aplicación do Zoom, ¿te aparece? Exacto, sí, sí. Estas cosas. Acabo de quitarlo, nada, nada. Ah, vale, vale. Como experto que son en darlle a X aí arriba, xa acabo de quitarlo. Bueno, pues presento daquela algunha da xente que estou vendo xa por Sí, aí, que xa está con adiante, nós, adiante, nos falta adiante. algún. Vamos a empezar por unha casi veciña, bueno, veciña realmente, porque eu son de Zas, ela é tamén de Soneira, ela é da parroquia de Calo, San Xoán de Calo. Ela é a alcaldesa de Vimianzo, Mónica Rodríguez Ordóñez, leva da alcaldesa con maioría absoluta desde o ano 2023, ainda que antes era alcaldesa de 2019. Pois además quería facer unha presentación así rápida de Ríos, porque igual que somos o país dos 100.000 emigrantes, ou 1 millón de emigrantes, ou os que queiramos, tamén somos o que diría Otero Pedrallo, que para que ven cumplese 50 anos da súa morte, o país dos 1000 ríos. Ela está no Río Grande, que é un río que desemboca, que fai ali na ría de Camariñas. Aproveito para recomendar o mirador da Furna do Sapo, que acaba de abrir, que se ve a ría de Camariñas de maravilla. E Mónica, además, hai que agradecerlle especialmente que se una a nós, porque como non ten nunca nada que facer entre alcaldesa e diputada, e máis leva obras, que é unha área na Diputación da Coruña que non dá ningún choi nin nada, pois, Mónica, moitas gracias por estar aquí connosco. Desde Vimianzo, supoño que Vimianzo, que igual estás na Coruña. Moi bo día a todos e a todas e moitísimas gracias, bueno, Santi, gracias por esa magnífica presentación que non é tanto, pero bueno, acompañado tamén aquí de algún compañeiro máis que terminamos un pleno hai un ratiño, pero xa de volta aquí en Vimianzo, aquí na terra de Soneira. E Moi moitísimas ben. gracias de antemán a todos e a todas que facedes posible pois unha edición máis destas galeguidades. O maratón das galeguidades. Faga así unha presentación rápida da xente que temos, polo menos a que eu vexo aquí. Se vexo que ainda falta máis xente, dice de modo despois. Se vai manequiño, estaba vendo aí a Alejandra Plaza, polo menos non hai cona, non sei se
sigue todavía así. Aí está. Bueno, Alejandra Plaza, que é de Cabana, falando de ríos, e non sei dicir se está no río Meno ou no Main de Frankfurt, que é onde está habitualmente, non sei se dicir que está no río Limat de Zurich, que é onde está tamén habitualmente, non sei se dicir que está na desembocadura do río Anjons en Cabana, que é de onde ela. Bueno, Alejandra é moi coñecida porque é colaboradora de moitísimos medios especializada en emigración, sobre todo en emigración europea, na Voz de Galicia tamén, escribe moito, é tamén autora de libros moi destacados, algún deles ademais sobre a emigración do século XXI, como Si fuera fácil lo harían otros, tamén ten un viaxe á infancia. Bueno, recomendo que a xente busque a Alejandra Plaza en Google ou en Wikipedia ou no que queira para atopar as súas crónicas e libros. E Alejandra Plaza quería saludala, pero sobre todo sair desa incógnita que tiña inicialmente. En que río estás, Alejandra? Ola a todos, escoitádesme? Perfectamente, como ti a min. Bueno, pois agora mesmo estou en Zuri. Onte estaba en Alemaña hasta fai, bueno, nada, unhas horiñas, nada, pero xa atopome en Zuri. O sea, no río Limat, pode ser? Limat, Faber memoria, sí, do Limat. cerquiña do Limat. Bueno, exactamente. O sea, que estás en boa terra e vas unir os tres ríos que acabo de decir casi así aleatoriamente en moi poucos días, ademais, non? O no Anllóns tocache dentro da xiña, de pouco. Espero salir o sábado. E todo feito como se facía antes, en coche. Moi ben. O sea, que a autoestrada estáse convertindo na miña vida. Bueno, gracias, Alejandra. Depois iremos falando un por un, así con determinadas cuestións, pero xa que falas dos coches e estes días por Carballo, xeralmente por toda a Costa da Morte estes días estou vendo unha morea de matrículas ZH, SO, BE, bueno, podo decir os 26 cantóns porque hai prácticamente dos 26 aquí, son as matrículas suizas que caracterizan sempre xullo e agosto. É certo que os voos de EasyJet, tantos que hai a Basilea como os que hai a Ginebra, de Coruña a Ginebra solo, de Santiago a Basilea e a Ginebra, de Santiago tamén hai temporalmente algúns que van a Zurich, que son os de Vueling, os de Lufthansa e demais, pero estes días coches hai moitísimos. Estou pensando que en Carballo, que é onde estou eu, hai moitísimos tamén. En Carballo, xa que estamos en plan de ríos, vamos a saudar ao alcalde anfitrión do que presenta, que é Bencio Ferrero, que non sei se preguntarlle pola emigración ou preguntarlle polo pleno dos próximos días, porque todo feito a falar con el sempre destas cousas. Bueno, Bencio está no corazón do río Anllóns. Que tal, Bencio Ferrero, alcalde de Carballo? Bos días. Moi bo día, pregunto o que queiras, que... Tes aí a orde do día? Para eso estamos. Home, pasa a orde do día, xa, ponme aí. Bueno, perdón por estas familiaridades, pero levar información que sempre ten que ver con Carballo, pois sempre é é fácil facer un chascarrillo con alguén que tes confianza e moito trato habitualmente. Bencio tamén nos acompaña, dende, como digo, o río Anllóns, agora que xa non vai ter nunca máis inundacións en toda a vida, despois das obras dos 6 millóns e pico de euros que acaban de invertir, que é importante, que non volva a ver. Tamén en Zurich, por certo, están facendo unhas obras para evitar inundacións extraordinarias onde hai varios albañiles e xefes de obra galegos e algún de Carballo moi importante, pois que xa temos falado. Gracias, Bencio, despois imos contigo. Está no seu despacho da alcaldía, con varias obras por ali atrás, que se tuéramos tempo poderíamos explicar. E agora imos ir tamén moi cerquiña daqui, pois o río Sallas. O río Sallas, que tamén non é só un río que marca Santa Comba, que o marca, que marca comarca, que o marca. Tamén nos ven ali Carazás, pola beira de Brandomira, de Brandoña, se fai ali un encoro, despois vai precipitarse ali no Ézaro, facendo esa gran cascada. E con a Santa Comba ímonos con Alberto Romar Landeira, que é o seu alcalde. Que tal, Alberto? Bos días. Hola, moi buenas. Pois moi ben, moi agradecido por contarades comigo para esta entrevista. Pois agradecemento que eu tamén teño que gañir, porque o Quinda, que parece que non, eu tamén son convidado. Xa sei que lle dou moita boria, pero eu son como vos un dos convidados. E rematamos a presentación, antes de entrar, como digo, en pequenas cuestións que afectan a cada concello, e un poquinho máis ao sur. Pasa que xa que estamos con ríos, igual temos que falar do río Ulla, que é un dos ríos, quitando o Miño e quitando o Sil, bueno, quitando a Costa da Morte, pero quitando eses dous, eu creo que o río Ulla é un dos grandes ríos que definen, que delimitan, que marcan a fronteira de Coruña con Pontevedra, que además no concello de Vedra hai además unhas imaxes icónicas, sobre todo por pontes e históricas e demais, e ali temos o seu alcalde, a Carlos Martínez Carrillo. Que tal, Carlos? Bos días. Hola, bons días. Pois igualmente, moitísimas gracias. E, efectivamente, o río é unha bandeira nosa. De feito, a imaxe do Concello é a ponte sobre o río Ulla. Exactamente. Lampreas hai en esta época ou non? Que hoy sempre me perdí. Non, en Vedra non hai lampreas, é máis hacia baixo. Máis cara Pontes de Sures e todo por ali, non? Efectivamente. Pero a mellor algunha nace por aí na vosa terra, algunha nazará, non? Poucas. Máis hai un embalse que é o Porto de Mouros, que ao mellor moitos xa quedan medio ambatadas. Bueno,
Vamos a, despois da presentación, se de saber quen estamos aquí, estas 5 persoas, vamos a empezar daquela, se vos parece ben, polo orden anterior. E ainda que hai unha pregunta que vos teño que facer a todos, porque é obrigatoria, se o marco Igadi nas normas que nos mandou a todos, que é como pode conectarse a Galicia territorial coa Galicia exterior dos concellos, eso dos alcaldes, salvo Alejandra e máis eu, e se podemos deixar para o final. Pero antes de nada vamos a conocer a situación de cada concello, empezando por Mónica outra vez. Mónica é a alcaldesa de, como decía, de Vimianzo. Vimianzo, según o PERE, o Padrón de Españoles Residentes no Exterior, ten moita xente fora, de primeira, segunda, terceira xeración, moitísimas están en América, xa sabemos que moitos son fillos netos e tamén bisnetos a raíz daquela ampliación de españolidade que houbera xa a raíz de Zapatero. En Vimianzo, según os datos que vos soltei do PERE, que se actualizan cada ano, que moitas veces non son reales, pero sí que son os que hai, son 4.612, moitísimos están, sábelo Mónica, en Suiza, moitísimos. Aí teríamos que añadir un pouquiño tamén Camariñas, porque aí formadas unha parte de unión entre as vosas parroquias de Carnés, de Cereixo, de Carantoña, de Calo, tamén hai que meter a Ponte do Porto, hai que meter a Camariñas. Camariñas e Vimianzo están hermandadas con Delemón, que é a capital do cantón do Llura, onde ali hai xente que pide incluso para a comisión de festas do Carme, que foi en Camariñas o outro día, para vos seguro que para varias tamén, para Carantoña e demais. Bueno, queremos saber tamén o papel que ten os inmigrantes en Vimianzo. Creo que a estas alturas todos sabemos que é fundamental, non, Mónica? Histórico. Se Mónica non responde, vou responder eu por ela, porque os datos de Delemón tamén os coñezo. Mónica, creo que te perdemos, verdad? Tengo o micro apagado. Mónica, dalle o micro. Dalle o micro aí á esquerda, abaixo. Perdón, non está. Perdón, iba a decir eu. Estabas mirando expedientes de obras, Mónica. Non. Ou algún parque eólico dos que están aí arreglando aí arriba, seguro. Bueno, todo interesante, expedientes hai moitos, e traballiño tamén, pero agora estaba escoitando perfectamente e iba a decir, non olvideime de activar o micro, pero iba a decir, que fago eu falando disto se realmente estamos frente a Santi Garrido, bueno, que coñece de primeira man os datos, que leva pois viaxando, como el dicía ao principio, e coñece pois, a cantidad de emigrantes pois, de Vimianzo e da comarca e que incluso persoalmente pois, pudo visitar tanto en Argentina, en Suiza, pero bueno, sí, o que acabas de decir, Santi, é así, a verdad que pois en Vimianzo, e falabas antes das matrículas, non? Pois a verdad que estes días que veo San Cristóbal, as festas non no verán, a verdad que aquí na nosa zona se incentiva moito. E, bueno, eu ademais, persoalmente, como sabes, pois teño familia, tanto en Argentina, en Suiza, e, bueno, pois esa parte non de añoranza, de ao final, pois, de ter eses vecinos e familia, pois, desplazada, pero que tan importante, como dicías, todo ese papel que ten o emigrante, non? Oxe, pois, felizmente, xa se poden trasladar pois dunha maneira, como dicías antes, non con todas esas posibilidades ben terrestres como aéreas, pero durante todos estes anos e toda a historia que ten Vimianzo coa emigración, pois eu creo que empezando xa polo urbanismo, non? Toda a parte dese crecemento que ten o noso territorio, pois eu creo que unha gran parte desas vivendas, desas preciosas vivendas e todo ese esforzo, pois collendo esa maleta ao exterior, pois foi a gran maioría, sobre todo falando na parte de Europa, non de Suiza, pois que esa xente foi a traballar, sobre todo falamos dos anos pois 60, 70, falando agora centrándome en Suiza, esa maneira diferente de emigrar, a de hoxe, pero con ese sudor, con eso, ademais con esas dificultades non de moitas ocasións, pois deixar aquí a familia, deixar aquí os fillos e ir a traballar en xornadas interminables para poder pois mandar ese diñeiro e así pois poder facer a súa casa aquí e poder pensar en un futuro, poder volver aquí á terra de Soneira. Tanto en Vimianzo falar de emigración, eu creo que dentro do Concello pois é algo que entendemos que como institución temos unha responsabilidade, non? Como ben decías, pois estamos hermanados con Delemón, creo que é un lazo de unión que debemos, é algo que donde aquí falar de Delemón é casi falar dunha parroquia máis, eu casi que diría que é a 15ª parroquia do noso Concello, e, bueno, dentro do Concello, pois, intentamos, non? Eu, de feito, hai pouquinho estuve en Argentina e eu creo que é moi importante seguir como institución, manter esa cultura, cuidar esas orixes e dar a posibilidade, non, incluso desos intercambios, pois, ca nosa, neste caso, pois, coa nosa veciñanza que temos, pois, na diáspora e poder facilitar e coñecer, sobre todo para os que non tiveron a posibilidade de coñecer o noso territorio, que son os descendientes desos
desa primeira generación non que estivo, primeira, segunda, terceira, que estivo pois, nesa, ou que está nesa emigración. Lemón, son nomes que a xente de Camariñas e de Vimianzo falan constantemente, como poden falar, eu que sei, de Porrentrui, de Mutié, de sitios que son para eles, como decir, Cereixo, a Devesa, a Casiña, Jarnés, de aquí a pouco prácticamente. Por certo, que en Vimianzo é un dos poucos concellos galegos que ten un magnífico monumento dedicado aos emigrantes que foi instaurado por un señor que era tío desta señora que está falando aquí, Alejandro Rodríguez Lema, un señor ali diante da Casa da Cultura coa súa maleta e co desgarro de marchar, que tamén hai en outros sitios, estou pensando en Valdodubra, bueno, hai varios sitios, pero o de Vimianzo especialmente chamativo, e creo recordar que o inaugurara Feijó, falo de memoria, pero a memoria se nos perde, pero bueno, ten unha estatua dedicada á migración, que tamén é moi importante. Eu, se me permite, só un matiz, facer unha apreciación importante. Foi feita co aporte do Concello, pero unha gran parte da aportación por esos emigrantes. É E dicir, sobre todo por que foi houve un que además donou moitísimo. con Bueno, diñeiro privado, é dicir, privado, sí, o que correcto. aportaron para facer, pois, como ben dices, teros esa figura aquí en Vimianzo. Exactamente. Bueno, falaba Mónica tamén moito da historia da emigración desos que marcharon nos anos 60, 70 para lá, para moita parte de Europa, antes para América, para moitas partes de América. Non nos debemos olvidar nunca de Canarias. A migración de Canarias tamén foi potentísima, sobre todo a partir do ano 99, 2000, 2011, sobre todo en Camariñas e moitos concellos da costa. Iso tamén daría para outra historia, tamén temos escrito moito sobre o tema. Pero falando da migración actual, eu creo que quen mellor conoce a migración galega actual en Suiza é Alejandra Plaza, porque non hai festa, actividade, reunión, charla da embajada, charla do consulado, as agrupacións folclóricas todas que hai, desde prácticamente Liechtenstein hasta Xenebra, e Alejandra Plaza. Alejandra, é unha migración viva que temos agora en Suiza. Lendo as túas crónicas, diríamos que prácticamente cada fin de semana ali hai algo. É así ou non é así? Bueno, sí é certo que sigue manténdose unha emigración moi viva, pero tamén moi diferente. En moita actividade, digamos que non é visible. Quizáis porque os formatos nos que se están levando a cabo son máis descoñecidos, quizáis. Entón, moitas veces, eu diría que incluso hai fins de semana que non podes estar en todos os lugares onde se realiza unha actividade. E son moi diversas. A verdade é que hai relevo xeracional, depende tamén un pouco da cidade na que te atopes ou do grupo ou asociación ca que te encontres. Entón, a partir de aí é que podes falar duns ou de outros. Por exemplo, en Xenebra, sí que, digamos, costou, pero hai un relevo xeracional moi, moi importante, que se soubo manter no tempo e aparte de, digamos, de manter ese arraigo con Galicia, soubo tamén actualizarse, tanto aquí en Suiza como na actualidade que se está levando en Galicia, que son dúas realidades paralelas, que moitas veces falamos de migración e atópaste con ese hándicap de que algunhas asociacións mantéñense no pasado, entón é difícil incorporarse coas novas tendencias, e iso quizáis tamén é un vínculo que a xuventude non acaba de encaixar, non? Pero actividade hai moitísima, moitísima, de verdade que sí, cousa que en países como Alemania ou así, pois a verdade estase perdendo. Festazas en Lis, no Centro Español de Lis, festas grandes en Liechtenstein, reunións moi culturais, sobre todo en Sementeira, en Basilea, en Xenebra, eu creo que é o único sitio de toda a Suiza, casi de toda Europa, onde concellos exclusivamente tiveron centros propios, como o de Cerceda e o de Tordoia, que siguen funcionando, ainda que non da maneira que facían antes. O primeiro centro galego de toda Europa foi o da nosa Galiza, de Xenebra, que agora tamén está un pouco reconvertido e traballando máis, bueno, ten entidade, pero tamén traballa máis no restaurante Arcop, igual que o primeiro centro galego de España foi o de Baracaldo. Bueno, a verdade que Suiza é un sitio que sigue tendo esa evolución tan importante, que Alejandra, por certo, nos conta sempre tamén, nos medios, nas súas redes e demais, e que, como di ela, ofrecen moitas visións en función de onde estés. Son 26 cantóns, hai moitísimos sitios. Falando de migrantes en Suiza, bueno, en Carballo hai moitísimos emigrantes en Suiza e en todas partes. Carballo ten 6.218 emigrantes teóricos, de primeira, segunda, terceira xeración, según o PERE. Moitos están en Montevideo, ali incluso hai un centro de Bergantiños onde creo que estuvo tamén, bueno, creo non, estuve ben ali tamén algunha vez, hai moita xente da zona de aquí, de Sofán. O programa en radio máis veterano en galego do mundo, que cumplirá 75 anos este setembro, e que se fai precisamente ali, levo un bergantiñán de Sofán. Bueno, hai moita inmigración.
6.218 teóricos. A emigración en Carballo, Evencio, é moi importante, non? A pregunta xa casi parece un pleonasmo. Xa o comentaches ti, como ben decía Mónica, tes información máis que sobrada, pero vou comentar unha anécdota, porque eu, ás veces hai que botar o retrovisor e mirar un pouco cara atrás, non? Pasoume non en Carballo, pero sí en Coristanco. Dando clase, estábamos falando precisamente do tema da emigración. E eu, en aquel momento, era unha aula de octavo de EXB, e que era unha aula bastante numerosa. E preguntei cantos dos que estaban en ese momento na aula tiñan conocidos ou familiares en Suiza. E levantaron a man todos menos unha rapaza. Todos menos unha rapaza. E eu dixelle, Belén, e logo ti? E dixo, no, eu en Suiza non teño, eu teño en Venezuela. Non? Bueno, pois eu creo que é unha anécdota que demostra precisamente o impacto que ten a emigración nas nosas comarcas, non? Como ben se está comentando nestes últimos decenios, pois foi precisamente a zona de Suiza. E eu que teño que asinar fes de vida precisamente polas pensións dos que estiveron na emigración. Eu lembro, agora xa hai moitas compañías que xa non teñen que facer as fes de vida cada 6 meses e xa se tramita directamente pois polos padróns e tal, non? Pero recordo que unha vez que tivera que ir a unha xuntanza a Santiago e estiven prácticamente toda a mañán fora do Concello. Pola mañán firmara 2 ou 3 fes de vida e ao retornar ese mesmo día tiña, mira, tes aquí fes de vidas pendientes, e que me abultaban moito con teinas, non? Bueno, pois tiña 22 fes de vida para asinar en unha mañán, de xente que tiña esa pensión vinculada, pois, sobre todo eso, a países europeos, moi mayoritariamente Suiza, non? Son anécdotas, pero que dan mostra do gran impacto, a gran dimensión que, como ben sabe Santi, pois ten a nosa comarca e o noso concello. Aínda que é verdad que nós temos unha relación moi especial con Sudamérica, nomeadamente coa zona de Uruguai, non? Fago un inciso moi rápido con Evencio, porque Carballo está hermanado con Lisle-Jourdan, que é unha localidade que está no sur de Francia. Podría pensarse, igual que en outros sitios, que é por motivos migratorios, neste caso foi por motivos educativos do Alfredo Brañas hai uns anos, pero bueno, que conste que tamén, porque tamén se quer falar neste maratón das galeguidades de imamientos, igual que falábamos antes de Vimianzo con Delemón, no voso caso é por esas cuestións de alumnos que se xuntaron no seu día en Alfredo Brañas. Efectivamente. E ora aproveito que está aí Mónica e unha cuestión de hermanamentos. Mónica, é verdad que Vimianzo está hermanado con Camarzana de Tera? Sí. Ves? Sí. Por que o digo? Porque en Camarzana de Tera é a familia de meu pai. Meu pai naceu en Camarzana de Tera. Pois Entón, realmente, os que tiñamos que estar hermanados éramos nós. Bueno, pois... Anécdotas aparte, Mónica. Moi ben. Non quero facer un debate a tres, pero cando fui o hermanamento ao alcalde de Camarzana de Tera, o Evencio, entrevistei no eu, depois fun ali incluso a facer unha reportaxe fotográfica a Camarzana de Tera en toda a zona de Tera en xeral, que lle dá nome ao río, que por certo é unha zona, non vou dicir inhóspita, pero dura, de vida dura e complicada. O alcalde, además, é un home encantador que se lo daba moi ben co pai de Mónica, por certo. Pero non fagamos isto unha cousa así que a mí me encantaría. No. Pero bonito que me acabo de enterar, non o sabía, Vencio, así que, oye, estas cousas que un sentarei queda moi feliz, é verdade, moi ben. No, de Camarzana, máis de Tera, podríamos falar, Santa Marta, sobre todo, podríamos falar moito, non só de Camarzana. Pois agora, seguindo por esta ruta do río Salla, imos a ir outra vez, seguindo a orde de antes, a falar con Alberto Romar Landeira, porque tanto Romar como Landeira son importantes, porque os que íbamos na nosa derbi FD modesta hai xa moitos anos a Sallas, e a Galaxia, e ao Pentograma, e ao Discovery, a Santa Comba. El non nacera, ríse, pero el non nacera porque é moi novo, non é como nós os que estamos aquí, non. El é moi novo, pero seguro que os conoce. Pois seguramente vimos ou aparcamos algunha vez diante da sollería Romar ou enfrente do Bar Raposo. E o Bar Raposo, se non me engaño, ainda que loaban nos últimos anos, agora xa pechou, pero loaban nos últimos anos cunha familia, creo que da túa familia do Landeira, creo que os Landeira eran destes moitísimos de Santa Comba que emigraron para Brasil, porque é certo que ti levas, Alberto, unha temporada indo a Suiza, Alejandra sabe o ben,
actividades e demás, porque, además, precisamente en Delemón hai moita xente que é de Santa Comba. De feito, estou estado ali con un dos centros galegos que levaba, además, o tío de... Isto todo é así, pero é así, o tío Paco de Mónica, tiña un centro galego a súa muller, e ali había moita xente de Santa Comba, pero a ti, en Santa Comba, Alberto, tócache por todas partes, porque Santa Comba é algo que se define pola migración en Brasil, familiarmente tamén, pero en Suiza tamén, vos estades por todas partes. De feito, a ver, estou mirando aquí no PERI, 4.776 emigrantes contados, o sea, sodes un concello eminentemente emigrante, non? Sí, sí, nos quizás nunha primeira fase da migración, nos anos 50 e 60, pois a xente de Santa Comba solía migrar a Brasil, concretamente a Río de Janeiro, e aí é onde temos pois, o maior asentamento pois, de xente que emigrou de cara a América, na primeira parte, por nos anos 50, 60 ou incluso 70. Tamén a Argentina, e despois xa na segunda parte, nos anos 70, 80, e tamén actualmente a Suiza, a diferentes sitios de Suiza. De feito, mencionabas fai un rato o Bar Raposo que regentaba o meu abuelo, que é o dono dese local, que deixou de regentar fai preto de 25 anos, e meu abuelo pois, tamén estuvo 16 anos en Río de Janeiro. Non é esa familia grande que dis, a Landeira, é unha familia pequena, pero sí, pois que estuvo 16 anos en Río de Janeiro, e tamén anteriormente pois estuvera en Holanda, estuveron uns aniños en Holanda. E, bueno, aproveito pois, para saludar bueno, a Mónica, pois, a sabeso máis a menudo, ao resto de alcaldes, pero sí dun xeito quizás diferente a Alejandra Plaza, que coincidí moitísimas veces con ela en Suiza. Certo é, antes de ser alcalde, nunca viaxara a Suiza, e, pois, no último ano, pois, tuve o placer xa por diversos motivos, de viaxar por 5 ou 6 veces a Suiza, a verdad, a primeira vez que fun, lembrome perfectamente, fai un ano, ao Centro Español de Lis, o trato que recibín ali, recibino moi poucas veces, eso que penso que son unha persona que ten bastantes apoios políticamente, pero que sentín ali, pois non o sentín nos 2 anos que levo de alcalde. Xente que emigrou a Suiza fai 20, 30 anos, que me mencionaba a miña abuela en paz descanse, a que regentaba a Joyería Romar, a Florinda, e xente pois, que tiña recordos como se fora o primeiro día de máis de 30 anos. O cariño que recibimos ali é que, ahora pódese decir aquí un pouco, falando vulgarmente de postureo, pero non o é. O cariño que recibimos, ti daste de cuenta como político, as presións que sofrimos a diario, cando eres querido no sitio e cando non. E a primeira vez que fun ali, a verdad, sentime unha superestrella, gracias tamén a Alejandra Plaza, pois que sempre dá difusión a esos bueno, a esos encontros, que eu penso que é unha das claves, e con isto tampouco quero estenderme, neste primeiro turno, se queremos chamar así, eu creo que os políticos tiñamos que pensar, quizás non os concellos, sino pois, as administracións que teñen máis fondos, xa que os concellos cada vez temos máis competencias, como pode ser a Diputación e a Xunta de Galicia, intentar invertir un pouco neses nesos de unión que todos coincidiremos. Penso que unha das claves poden ser esos centros españoles, esos centros galegos que están facendo unha labor increíble e que, por certo, pues, se están perdendo pouquiño a pouco. Eu poño o exemplo da Casa de España de Río de Janeiro, que meu tío abuelo, Juan, pues, que leva ali leva máis de 50 anos, pues, fui o presidente durante moitos anos e estáse perdendo. Esa terceira generación, pues, estamos perdendo esos lazos. Penso que estamos a tempo bueno, penso que as administracións con máis fondos deberían de invertir un pouquiño neso, sabendo que hai moitas competencias, hai moitas necesidades, pero, bueno, quizás temos que sacar dun lado para meter noutro, e penso que sería interesante. Bueno, gracias, Alberto. Imos agora cara a máis ao sur para falar de novo con Carlos. Eu, por cuestións xeográficas, con Carlos non teño o trato que teño con todos estes que estamos falando agora, como é evidente. Ao mellor tería que falar de dereito, ou tería que falar de baloncesto, que seguro que se pode, ou de Fitur, que además teño coincidido con él moitas veces, bueno, algunha vez en Fitur, porque además Carlos é un home pequeniño e pasa moi desapercibido pola súa altura, temo coincidido con él, que eu tamén lo vi no Fitur moitísimos anos e demais, pero onte mirando así cousas de Vedra, vía que non sei se a rúa principal, pero unha das rúas leva o nome de Manuel Gómez Lorenzo, que creo que foi emigrante. Mirando os datos, ainda ten 10.000 e pico emigrantes, que para un concello de 5.000 escasos habitantes é importante tamén. Entendo que tamén a presencia migratoria en Vedra foi chamativa, non, históricamente, e ainda sigue sendo. Sí, é certo que nos, para ir abreviando, nos temos prácticamente concentrada
como todos, temos a emigración a América, a emigración tamén posterior a Europa, todos, as familias, eu tamén teño familia espallada polo mundo, tanto en América como en Europa, pero é certo que nós temos casi a maior parte dela, a nosa historia moi concentrada en América e sobre todo en Argentina e en Buenos Aires, non? Sabedes que temos ali, no seu momento, dúas entidades centenarias, a Municipal de Vedra e que sigue viva ahora mesmo a Sociedade Parroquial de Vedra, con máis de 110 anos. Volvendo a unha pregunta que facías, non? Como podemos conectarnos? Eu creo que a veces a conexión é tan sinxela como as relacións personais, non? É dicir, hoxe as novas tecnoloxías xa nos permiten que esas necesidades que temos os galegos que están nun lado e que necesitan, bueno, conectarse cas súas familias ou cos seus concellos aquí, bueno, pois hoxe é moi fácil pois solicitar un certificado pois nun registro civil ou calquer informe ou calquer dato que precises ou calquer conexión familiar, non? Pero creo que non se debe perder as relacións personales. Vedra ten unha particularidade que eu creo que casi todas as familias temos algún familiar en Argentina. E desde fai moitísimos anos síguese viaxando, curiosamente, de aquí para lá e de alá para aquí. Eu, desde o ano 2006, prácticamente vou todos os anos. De feito, o 3, este 3 de setembro, vou a estar alá. E con unha cousa moi curiosa, falando de anécdotas, como falaba Evencio, os Dolores de Vedra, que é unha das festas máis importantes que temos no Concello, na capital de Vedra, celébrase exactamente igual en Bos Aires. E vou alá precisamente aos Dolores de Vedra con procesión polas calles de Bos Aires, non? Bueno, eu creo que é unha maneira de que sigamos conectados. Teño a honra tamén de que nós non estamos irmandados con Buenos Aires, evidentemente, pero que sí temos a honra de que fomos nombrados pola cidade de Buenos Aires pois visitantes ilustres e huéspedes de honor, o cal eso significa que a migración de Vedra en Buenos Aires foi importante. Curiosamente, ahora está se dando unha circunstancia que está volvendo non só aquela migración de segunda generación, sino de terceira xeración están vindo para aquí, pero porque queren vir. As circunstancias en América son como son, e está vindo moita xente, e xente que estaba ben alá, ven outra vez para aquí, ou veñen por primeira vez aquí, non? E alguén creo que Alberto ahora falaba, non? Dos centros. Eu creo que temos que distinguir tamén a migración que foi no seu momento a América, a migración a Europa, as distintas épocas nas que sucederon, porque a migración cumplía unha función e esa función tamén se acaba co tempo. Entón, sí que eu creo que ahora temos que darnos conta que xa empeza a haber terceiras e cuartas generacións que xa ni se preocupan de sacar ni siquiera o pasaporte, por exemplo, español, que xa non se interesa moito as terras onde naceron os seus abuelos ou bisabuelos, e aí sí que vai surgir un problema que é que pasa con eses centros. E ti, Santiago, creo que és moi consciente desta historia. Que pasa con eses centros que teñen, bueno, que primeiro, económicamente é importante, teñen uns fondos moi importantes, pero xa o propio inmueble é unha, bueno, pois son sitios que están moi ben situados nas cidades, non? E iso é algo que, por exemplo, nós, como Vedra, é algo que estamos falando que a nosa migración. Que futuro van a ter pois esas familias, eses centros, ou como van a ser nos vindeiros anos esas relacións? Porque podo dicir que nos últimos 20 anos nós fomos notando un cambio moi grande no que é na vivencia desta galeguidade, que non hai que decir que desaparezca, simplemente muda. Quer dizer, hoxe en día as miñas fillas están pensando teño unha fillada en Berlín, outra prima en Londres, e as miñas fillas están pensando nun concepto global. Pero curioso é que pensan como Galicia, son galegos tamén, pero vivindo en outro lugar. En vez de vivir en Vedra, pois viven en outro sitio, non? Entón, creo que hai hacia ese bueno, estamos abrindo un novo capítulo nesa galeguidade. Perdonades en esta tormenta de ideas. Nada, todo ben. Estaba acordando de Hijos de Zas que tamén fan a la Festa do Carme e de moitos máis. Gracias, Carlos. Bueno, como somos 5, falamos moito, sobre todo eu, que pido disculpas tamén, temos que empezar, quedan 5 minutos, me avisan. O sea que vos vou pedir aos outros que, por favor, me respondades tamén a esa pregunta que decíamos antes, que xa respondeu agora Carlos, que é como pode conectarse a Galicia territorial con a Galicia exterior dende os concellos. Como máximo, 1 minuto cada un, por favor. Mónica, como se pode facer?
Bueno, pois a ver, un pouco que xa dixe un pouco ao inicio, non? Eu creo que a verdade que acaba de dicir Carlos, creo que uns apuntes, un apunte importantísimo. Eu creo que as institucións temos unha labor importante e, sobre todo, non perder esa conexión, ese fío e esas visitas, eu creo que son fundamentales. E tamén, por suposto, pois, a promoción da cultura, non? Como decía antes, manter vivas esas raíces, senón generación tras generación isto vai acabar desaparecendo. Entonces, é necesario entre todos, pero eu creo que as institucións pues, temos un papel moi importante para poder manter viva esa unión e poder así pues, mantelo, non? Que eu creo que é algo que nos ten que orgullecer, se xa en América, se xa en Europa. Gracias, Mónica. Alejandra, a ti desde fora, tamén o ves así? Hai que seguir como se está seguindo, cambiar algo así, rápidamente tamén, por favor. Alejandra non contesta. Micro, Alejandra. A Vencio, xa que estás, xa te o micro aberto. Dimo tío, que se pode facer. Sácate pos, estamos mal de tempo, dimo ahora ti. xa se dou conta, Alejandro, ahora xa o activou. Vale. Bueno, pois nada, digo que estou de acordo en que as novas xeracións mudaron moitísimo. Xa nos movemos nun mundo global fai bastantes anos, xa isto se tiña que haber movido moito antes. Entón, está sucedendo o que se nombraba dos pasaportes. Estas novas xeracións, moitos deles xa non queren coller o pasaporte, máis ben deciden, porque moitos matrimonios xa son mixtos, son xentes nativos no país de acollida. Entón, son unha serie de circunstancias nas que hai que traballar, como digo, a ver, que non perdan as raíces, que os pés estén sementados, para sementar o mundo temos que ter os pés chantados na terra, e se non traballamos nese sentido é difícil seguir avanzando. Entón, estas novas xeracións queren emprender, hai moita xente emprendedora, hai moita xente que quere viaxar, coñecer mundo e vivir outras cousas, pero se mantén ese arraigo, se educamos ese arraigo, dende os concellos, esas visitas, eses intercambios, xa non só a nivel relación personal, que é moi importante, senón tamén en relación pois no campo comercial. Estamos abrindo moitísimo comercio no exterior. Os que estamos fora somos como unha plataforma informativa ou de acceso para que o que temos alá chegue aquí e viceversa. Cando ti vas de volta, pois que precisamos o volver? Pois eu recordo tamén os meus brans, teño 2 fillos, xa son aboa, eu recordaba que en Laxe, pois todos os veráns había actividades para esos nenos da emigración que viña, o sea, os propios nenos xa che pedían o próximo ano que fai o Concello, que podemos asistir, que podemos facer. De alguna maneira temos que seguir texendo esas redes, pero actualizándonos no tempo. Vivimos un mundo global. Ti vas alá de vacacións, os rapaces queren marchar. Ti estás aquí e moitos rapaces nin sequera queren ir de vacacións. E iso é moi difícil de manter se non se traballa desde as institucións tamén. Moi ben, moi bo apunte. Gracias, Alejandra, que nos queda nada, moi pouco tempo. Vencio, ti xa o tes de cabeza, non? Sí, eu creo que é unha reflexión importante, necesaria, pero as circunstancias vitais, cada un vive as propias, non? E eu, isto que se acaba de decir é consustancial a moitas familias que vemos que son xa de segunda, terceira xeración nacidos, non? Sobre todo en Suiza, que é o territorio que máis ósmosis hai, non? No día a día, pero se nos imos a zona americana, tanto a Argentina como Uruguai ou Brasil ou Cuba, pois realmente cada vez eses nexos están máis distantes, non? E non existen xa moitas pontes que leven a que haxa un camiño de volta, non? Creo que é unha dificultade enorme que está aí, independentemente de que haxa que seguir facendo esforzos necesarios para que as raíces permanezan, non? E que siga habendo esas necesarias conexións, non? Pero o tempo vai diluindo todo, Bueno, gracias, Vencio. Falando de tempo, menos dun minuto, Alberto, por favor. Ti como ves? Vale, mira, eu, bueno, a verdade non teño unha clave, pero penso que para manter eses nexos de unión temos que centrarnos no básico. Eu centro na pouca experiencia que teño eu. Unha visita dun alcalde ao Centro Español de Lis, como fui, acórdame pois, que había veciños de Vimianzo, había veciños de Camariñas, etcétera, etcétera. O sea, fui moi popular. O sea, a xente agradecido de verdad. Había xente que me dixo, nunca un alcalde nos veo a ver aquí. Entón, incluso aproveitando para recoller peticións.
Eu acórdame, pois, falando ali con un matrimonio, o abuelo, bueno, perdón, o pai, unha persona de 80 anos máis ou menos, vive solo no Loureiro, pois recollín unha serie de peticións, funo a visitar ali e deronse solución a esas peticións. Pero, bueno, eu creo que entramos no problema que teñen os concellos ahora mesmo. Eu penso que estas iniciativas podemos ter a intención os alcaldes, pero todo se move con cargos. Entón, temos os fondos que temos e penso que son as administracións superiores a nós, a Diputación, a Xunta de Galicia ou o Estado, quizás por medio desos fondos europeos, porque a verdade quedo sorprendido a que se destinan a veces os fondos europeos, teríamos que abrir outro debate, outro foro, de si son productivos ou non, por centrarnos quizás nesto. A xente eu podo lle decir que vou a Suiza, pero a ver como, que o paguei do meu bolsillo, cada vez que vou. Pero a ver como lle digo que vou ao Brasil, e a ver como lle explico a unha persona que está en lista de espera da súa no fogar, que o alcalde de Santa Coma vai facer un viaxe ao Brasil para ir ver a familia. Entón, eso é complicado. Pero bueno. Abres un tema que se daría para outro día. Gracias, Alberto. E Carlos xa contestou antes, que moi guiado, xa se adiantou a pregunta, xa adiantar eu tamén, pero xa se me ocurre casi dicirles, pois saludos a toda a xente de Santa Cruz de Rebadulla e de toda a volta, que, por certo, é unha terra moi bonita, non, Carlos? O Carlos xa marchou tamén. No, estou aquí. Pois eso, saludos a xente de Santa Cruz de Rebadulla, que seguro que en América tamén os teñen moi en conta. Segundos, Carlos, por favor, segundos. Nada, bueno, creo que compartimos todos as mesmas ideas. Bueno, eu creo que tamén temos que confiar en que os galegos levamos polo mundo moitísimos anos e que a nosa galeguidade, sexa de outra maneira, pois é que as novas xeracións pois seguiremos españando a nosa cultura e a xente non se vai a olvidarnos, nin os que foron, nin os que veñan. Moi ben, pola miña parte, moitas gracias a todos que nos convidaron, a vos todos, e máis a min, e doulles pasos aos organizadores. E perdón polo retraso, que a culpa foi miña, que falo demasiado, e non me quedei pola mitad, Saúdos. Graciñas, gracias por día. Bo día. Saludos a todos. Moitísimas gracias por estar aquí, moi rico. Pensamos, como o propio maratón, que é diplomacia digital, tamén desde os concellos, igual que en todos os ámbitos do maratón, podense artellar iniciativas utilizando as redes sociais, utilizando internet, para seguir mantendo vivos esas ligazóns e que son moito menos costosos que as viaxes físicas, que evidentemente entran nunha problemática importante, non? Vaya, da nosa parte, agradecervos moitísimo que esteades aquí e nada, agora é un momento de, lamentablemente, o presidente da Diputación, alcalde das Pontes, Valentín Formoso, non puido estar, pero tivemos a ben recoller as súas opinións que sabíamos que iban a ser de moito interese porque un grande coñecedor do municipalismo galego. Así que, Diego, pincha aí o vídeo da entrevista co presidente da Diputación. Por un motivo de última hora non pudemos contar neste episodio de Concellos Galegos e Cadeas Migratorias co presidente da Diputación da Coruña, mas non podemos resistirnos a recoller as súas opinións tendo unha longa trayectoria e coñecemento do municipalismo galego. Así que, moi bo día, Valentín, aquí estamos no maratón. A primeira pregunta que quería facerche é que impacto tivo a emigración nas Pontes, se houve algunha cadea migratoria reseñable no pasado e se a día de hoxe sigue a haber cadeas migratorias, se cadra tamén xente que ven cara ás Pontes. Pois sí, as dúas cousas, non? Efectivamente, como todos os povos de Galicia, pois a finales do século XVIII, sobre todo principios do XIX, ata mediados do XX, houbo pois cadeas migratorias das Pontes a distintos puntos cardinais do mundo, non? Compartindo con Galicia a grande parte dos destinos. Pero o principal probablemente fora Iberoamérica. En Iberoamérica o principal, máis alá da Argentina, que tamén, ou do Brasil, que tamén o principal foi Cuba. É dicir, distintas localidades
de Cuba, pero principalmente Habana, centos e centos de veciños e veciñas das Pontes, pois emigraron a lá. Emigrantes probablemente tan ilustres agora mesmo como José María Rivera, no? O fundador da Estrela Galicia. A primeira cervexa que funda e que crea na Habana precisamente, nunha cervecería, restaurante, La Polar. Esa La Polar foi a primeira marca de cerveza que tivo Estrela Galicia, despois emigrou a México, de México xa recalou outra vez en Galicia, non? Pero sí, efectivamente, houbo unha marea de xente que emigrou e despois aportou, como ocorreu en toda Galicia, a sociedade galega, principalmente en materia de instrucción, en a creación de sociedades de instrucción e escolas, non? Creo que foi a gran aportación. De feito, a principal plaza que ten a miña vila é a Praza da América. Esa Praza da América está creada e construída pois en recoñecemento pois ese esforzo que fixeron os inmigrantes, principalmente na Habana, para que houbera un retorno en materia educativa á súa vila, non? Hoxe en día, pois, igual que ocorre no resto de, xa non digo ni siquiera de España, non? Sino de toda Europa, hai tamén unha marea de migración á nosa localidade, de distintas procedencias, pero tamén probablemente a porcentaxe máis alta é de Iberoamérica, non? Por unha parte, hai retorno de galegos e galegas, non? De netos e netas de galegos e galegas a través do programa Retorno da Xunta de Galicia, e por outra parte, hai pois inmigración que non ten ninguna relación histórica co noso país, pero que ven en Europa e sobre todo en España e sobre todo en Galicia unha plataforma para iniciar unha nova vida con certa seguridade xurídica, económica e sobre todo a fortaleza que che dá compartir o idioma, non? Claro, ben interesante. Vostede xa tivo, digamos, unha posición sempre moi activa na relación de impulsar políticas, de conectarnos coa diáspora, e deste proceso pois xa realizou distintas visitas a centros galegos en Europa e nas Américas. Que destacaría desas visitas aos centros galegos, digamos, xa do século XXI? Bueno, pois hai como todos distintos perfis de centro, non? Pero sí que hai un denominador común que o sentimento que se ten hacia a terra, non? Eu creo que ás veces a vocación pola terra está incluso máis na diáspora que na propia terra, non? E iso é un motor de intensificación de relacións entre Iberoamérica e Galicia tremendo, que creo, dende o meu punto de vista, humilde punto de vista, que non se está a aproveitar todo o que debera, non? Creo que hai unha concepción da diáspora demasiado tradicional de a Xunta de Galicia, incluso do Estado, pero o Estado neste caso non se debe esperar moito dela, non? No senso de que creo que os galegos e as galegas temos que construir a nosa propia relación coa Iberoamérica galega, non? Na diáspora. Me gustaría pois unha actualización desa relación de maneira urxente e intensa, porque o que sí percibín nos centros galegos, salvando algunha excepción, é, bueno, pois, que aqueles centros estaban cheos de persoas maiores, non? Botei de menos a implicación, a cercanía, pois, de xente nova que quixera exhibir o sentimento hacia a súa terra, que quixera interesarse por como está a ser a nosa vida no día a día aquí, na súa terra de orixen. Vexo certa desconexión e me parece un risco alto de desconexión entre os dous mundos, non? Que ao final teñen que estar absolutamente unidos. Me gustaría, como digo, insistir nun proceso de actualización de relacións que teñan que ver máis pois con profundizar en axudar ao mundo cultural xerado ali, que existe, todo o que ten que ver co emprendemento, que teña un orixen galego, é dicir, que haxa apoio aos emprendedores e emprendedoras iberoamericanos de raíz, con raíces galegas, que saiban que a súa primeira oportunidade laboral pois ya deu a súa terra, incluso ali en Iberoamérica, ou que sintan o apoio da súa terra de orixen como maneira, como ferramenta para recuperar
unha intensidade emocional que ten que ser o vínculo neto, ¿no? dos dous mundos, ¿no? Sí, sí, a verdade é que vivimos todo nun mundo en transición, en distintas pantallas, e a cuestión xeracional pois é un dos fíos, digamos, de como se organiza a diáspora galega no exterior. Por último, Valentín, queríate facer unha pregunta moi xeral, pero que fía un pouco todo o maratón de galeguidades. Crees que a emigración, a diáspora galega no 2025 siga a ser parte da nosa identidade colectiva? Sin dúbida, ¿no? Unha parte moi importante. Creo que ten un papel protagonista que, insisto, digamos que, hilando coa resposta anterior, coa pregunta anterior, creo que hai que actualizala, esa relación, polo ben de todos e de todas, pero en cualquier caso hai un vínculo emocional que é moi intenso e que hai unha preocupación mutua, non? Nosa, porque a diáspora este acadando pois, niveis de benestar os mellores posibles, os máis óptimos posibles, e, lóxicamente, da diáspora hacia a terra original, pois que siga a ser unha referencia, que siga a ser pois un lugar de volta e de retorno se un o considera oportuno e, por lo tanto, que este tamén acadando as maiores cotas de benestar posibles, non? Eu creo que ese vínculo nunca se vai a romper, pero creo que hai que aproveitalo a través de un canal de actualización que permita que a xente nova daqui coñeza a diáspora, que a xente nova da diáspora coñeza a realidade de aquí e as ventaxas que ese vínculo emocional lle poden aportar. Moitísimas gracias, Valentín. Vexo que xa das unha idea relevante en todo o maratón que temos de como conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior, pois actualizando as políticas de migración e especificamente dirixíndose aos espazos culturais creativos que temos moitos na diáspora histórica e na nova diáspora. Non sei se tes algo máis que sinalar. Sí, poño como exemplo que no seguinte pleno, no seguinte máis, aprobamos, xa digo, sin haber falado con ningún grupo político, seguramente por unanimidade de todos os grupos políticos, o cal demostra que a importancia que ten a diáspora, porque neste país discutimos sobre todo, non? Sobre este bolígrafo hai plenos monográficos de se ten que ter o color azul e o fondo blanco ou o color blanco e o fondo azul, pero donde nunca se discute é nas aportacións que facemos a diáspora. Seña cal seña a aportación, sempre hai unha unanimidade dos partidos de esquerda, dos partidos nacionalistas, dos partidos de dereitas, dos independentes, e iso é unha forza que indica o vivo do vínculo, non? Todavía coa diáspora. Pero levaremos a pleno pois, a financiación íntegra a un grupo dramático argentino que vai a desenrolar, está desenrolando precisamente unha obra dramática que esperemos poder ir a ver a Argentina, ¿no? De feito, ademais, que estamos preparando estes días unha programación cultural de danza moderna galega, con raíces galegas e valores galegos, unha interpretación da tradición da danza galega pero modernizada para ofrecerlo non só a diáspora galega, sino unha terra onde hoxe vive a diáspora galega, non? E, por lo tanto, eu creo que o vínculo cultural e o vínculo empresarial e emprendedor vai a ser o que nos fortaleza e nos converte unha diáspora ben distinta, co mesmo vínculo emocional, co mesmo vínculo tradicional, pero con uns canales moito máis fortes de relación que os que actualmente temos. Moitas gracias, Valentín e a Diputación da Coruña por impulsar o Maratón de Galeguidades para conectar a Galicia territorial e a Galicia exterior. Moitas grazas por manter a emigración na senda pública galega e moi feliz día de Galicia, Valentín. Moitas gracias, igualmente. Todos, gracias.